Sanidade prohibirá fumar en terrazas e demais espazos públicos. O Goberno prosegue así co seu cometido de desprazar o tabaco, algo que gusta entre os non fumadores. O fume nas terrazas de bares e restaurantes chega aos seus últimos días. O Ministerio de Sanidade aprobou a prohibición de fumar nestes lugares, ademais de outros espazos públicos como parques. Entre os motivos, a protección das crianzas e dos non fumadores. Estes últimos, como principais beneficiados, reciben con alegría o fin do fume nos bares. A min pareceme ben, porque eu como fumador non me costa traballo ningún levantarme, separarme un pouco dunha terraza, porque nunha terraza pode haber rapaces, pode haber xente que lle molesta, así que, polo tanto, a mí non me supón problema ningún. Nós que non somos fumadores, pois tamén non é bo gusto que che queden, que se fumen ali ao lado, pero tampouco pasa nada, sabes? Non estamos acostumbrados a cando salimos por aí de festa a fumar nos pubs, tampouco é algo que nos preocupe moito, pero bueno, ti que pensas? Sí, a ver, a mí non me molesta, agora se estou con neno ou así, pois sí que xa é unha cousa que me incomodaría un pouquiño, sí. Ti non tes por que fumar estando ao lado, depende de onde veña o vento, vaiche para ti o fume do tabaco. Entón non tes por qué. A mí parece ben que os fumadores fumen separados, que non molesten a ninguén. Aínda que esta prohibición significa un paso adiante na veda do tabaquismo, hai quen pide aínda máis medidas. Regular, supoño, o tabaco xa non se pode vender a menores, polo tanto, que máis quere regular? Non que terán que ser responsables os donos dos establecimentos onde se venden tabaco de ter controlado a quen lle venden a quen non, pero despois regulado xa está. Sí, un pouquiño de respeto non viña mal o tema dos rapaces. Eu se fumara e vira que están nenos pequenos ou xente que lle molestara, pois non me importaría salir da terraza e fumar un pitillo noutro lado. Exactamente. Sí, eu penso que, bueno, debería ser así, pero bueno, hai xente para todo tamén. Eu parece facelo de forma que é con campañas máis agresivas das que fan aínda. Agora, o fume nas terrazas comezará a desaparecer, pero a adicción á nicotina seguirá presente. Moitas persoas, fumadoras e non fumadoras, creen que por moita prohibición que exista, o cigarro sempre vencerá. Vamos a ver, se vas fumar, eu como fumador, eu se teño ganas de fumar, vou fumar o mismo. Poida ou non. Posiblemente fume menos, pois posiblemente fume menos, pero o que é deixar de fumar non vou deixar de fumar. O que quere fumar vai fumar o mesmo. Sí, vai fumar. Dá igual que lle poñan a cajetilla a 5 euros ou a 10, que vai seguir fumando. Igual pasa sen comer, pero con fumar vai fumar. Pero os vicios son os vicios. Eu creo que pouco a pouco van deixando, non é a maioría, pero cando están vendo de que están perjudicando aos demais e que os poden sancionar, todo eso, pensan máis no que están facendo. Se non o pensan porque empezan a fumar moi temprano e non se dan conta.